A execución do novo polígono industrial entre a Pobra e Ribeira, aprobado pola Xunta de Galicia hai anos, é unha das principais demandas do BNG pobrense para a dinamización económica do municipio e a creación de emprego. Xunto coa dotación de chan empresarial, os nacionalistas apostan polos sectores básicos da nosa economía, con diversas medidas que favorezan a produtividade e a mellora das condicións laborais dos traballadores do mar. É preciso exixir e demandar a execución do novo polígono industrial aprobado pola Xunta de Galicia desde hai anos. Nós non nos conformamos cunha ampliación que só é un parche temporal. O sector do mar é peza fundamental da nosa economía. Colaboraremos cos sectores do marisqueo e acuicultura, co obxectivo de mellorar a produtividade, as condicións de traballo e favorecer o emprego. Non nos cansaremos de pelexar pola apertura de arcos no novo peirao que permitan recuperar a produción marisqueira, así como dotar de espazos que permitan unha adecuada atención ás necesidades laborais e hixiénicas deste importante sector. Solicitaremos a Portos de Galicia a mellora de todas e cada unha das instalacións portuarias, así como a ampliación de categorías de produtos a descargar no peirao comercial. A hostalería e o comercio son outros dos eixos do programa do BNG da Pobra, que impulsará innovadoras iniciativas para a dinamización destes sectores. Desenvolveremos actuacións novidosas que permitan a recuperación comercial, tales como tendas efímeras, novos espazos de venta e o desenvolvemento de intercambios comerciais. Modernizaremos a feira semanal dotándoa de novos servizos. Organizaremos a maiores outra feira un día máis da semana e unha mensual centrada na produción artesanal e ecolóxica para crear unha marca de concello de calidade diferenciada. Non se esquecen tampouco os nacionalistas do turismo, cun proxecto de desestacionalización da oferta que pasa polo deseño de actividades culturais e deportivas que atraian visitantes durante todo o ano, así como a instalación dun centro de talasoterapia. Deseñaremos un amplio programa de actividades culturais, económicas, deportivas que atraian a persoas durante todo o ano. Desestacionalizaremos a oferta turística e incrementaremos a oferta do noso concello ca instalación dun centro de talasoterapia. Cun proxecto claro e con planificación e determinación é posible voltar a encher de vida as nosas rúas e facer da Pobra un centro de dinamismo económico e social.